superhéroes hay un que é o máis raro. Non ten moitos poderes, nin o seu coche é o máis caro. Xunto a Superman ou Batman non parecerá moi épico, pero é de veras espléndido, e Superman xa o chama. Ainda que non pode correr tan veloz como unha lancha, ten o extraño poder de deixar sempre unha mancha. Moléstalle que o seu don non sexa no aire voar, senón ter que pagar de lavandería un montón. Eu coñecín a unha moza que non facía senón mirar. Non había poder nin alcabala que o puidera evitar. Que máis lle podería importar, só mirar e mirar. Poñíase a mirar o chan, poñíase a mirar o ceo. Horas e horas, ve que ve, e ninguén sabía por qué. Pero despois de gañar todas as competicións, deixou seus ollos gozar dunhas boas vacacións. Thank you.
Declarouse llena costa, en a praia foi a boda. A súa longa lúa de mel na illa de Capri é. Para cea o taberneiro ponlle un só pratiño, un gran caldo de mariscos. A noiva pediu un desexo, e o desexo se realizou, e deu ao fin a luz un bebé. Pero este era humano ou non? Vale, quizá, tal vez. 10 dedos en pés e mans, e demais órganos sans. Podía sentir e escoitar, pero normal, non, nin falar. Esta cousa antinatura, este cáncer indecente, era a imaxe vivente de toda a súa desventura. Ela queixouse ao doutor. Non é fío da miña madeixa, de onde bota ese fedor a salmoira, pez e ameixa. Foi vostede afortunada. Eu a semana pasada tratei a unha nena con pico e tres orellas. Me explico. Se é metade ostro seu neno, búsquese a outro a quen culpar. E engadiu con certo sorriso. Púsose a considerar unha casiña no mar. Non sabían como chamalo. Ás veces lle dicían Carlo, e ás veces con voz perplexa, iso que parece ameixa. Encollido o corazón, ninguén en verdade sabía se o chico ostra algún día rompería cuncha el só. Os xemelgos Montalvo certa vez o toparon, e espetáronlle un bivalvo, e enseguida escaparon. Unha tarde na que chovía, Carlos sentouse na beira rúa, e mirou remuiños a beira súa, a auga no sumidoiro descorría. Aparcada na cuneta conmovida e afligida, a súa nai daba saída a súa congoxa secreta. Xa estaban os dous deitados unha noite, ela dixo: Cariño, cheira pescado, eu creo que é o noso fillo. E aínda que din que unha dama debe calarse esas cousas, paréceme que lle endosas teus problemas na cama. El probou canta loción puido achar no mercado. Tiño o corpo colorado e comechón, comechón. E de rascar e rascar a pel empezou a sangrar. O doutor, tras dunha pausa, dixo: O remedio seu mal podería ser a súa mesma causa. As ostras, como sabedes, dan gran potencia sexual. Supoño que se comedes o voso neno poderedes saciar a ansia carnal. Acercouse as caladiñas moi escuras e encelada, porque non notara nada quen lle daba tantas peniñas. En voz moi baixa dixo: Carlo, queridísimo fillo, non quixera interferir nin causarte desconsolo, pero pensaches no ceo ou te quixeches por fin? Carlo abre pecho os ollos o velo, pero non lle dixo nada. Seu pai colleu o coitelo e se soltou a gravata. Cando o levantou do sitio, Carlo molloulle o abrigo, e na súa boca xa a valva escorreuselle pola garganta. Na costa o enterraron, na area xunto ao mar. Unha oración murmuraron e se foron a cear. Unha cruz que daba pena marcaba a súa sepultura, e unhas letras na area prometían vida futura. Pero subir a marea, unha onda grande e fea borrou sen pena nin gloria para sempre a súa memoria. De regreso ao fogar, el empezouse a acercar, bicoulle e dixo: Vela, fagamos outra faena. Pero esta vez, murmurou ela, pidamos que sexa unha nena. Thank you.
Había una vez una mociña que viña do mar, e había tan só un sitio onde ela quixera estar. Un tal Paquito Serra, que tocaba nun conxunto, por él se iría a terra e deixaría o océano, por él e só él lle quitara a carne. E por iso ela quería roubarlle a Paquito a alma. Pero xamais na vida houbo entre eles conexión. Ela ia a deriva polo mundo solitaria. Ela intentou aparecerse de feliz, logo triste e trágica. Tratou o sexo e o horóscopo e ata unha fórmula máxica. Mais nada podía xuntalos, excepto quizáis, non sei, algo que ancorara as súas almas. E tiveron un bebé. Para o parto utilizaron grúa, cincel e barrena. O cordón umbilical era unha grosa cadea. Era feo e tenebroso, duro como un cigüeñal. Non tiña pel rosada, senón de vil e gris metal. O bebé que supoñían os ia xuntar moi xuntos, en realidade os volveu adustos e túzaros. E aproveitando a xira largouse Paquito Serra, e a partir dese momento quedouse a vivir en terra. O seu neno, unha áncora gris, ela soa se quedou. El se volveu tan pesado que co tempo afundou. Mentre se fundía ao fondo sen os seus sonhos realizar, eran ela soa e o seu fillo e os peixes do mar.